A 4 días para a noite boa, as prazas de abastos entran nunha semana clave para as súas vendas. Nestas datas, a demanda de marisco e peixe é moi alta para preparar as ceas de Nadal. O temporal dos últimos días está condicionando as vendas. Estábase vendendo ben, pero ahora, por culpa deste tempo que temos ahora, pego un peixegazo para arriba todo de cuidado, Pois hoxe está máis caro, pero porque influye moito mal tempo. Estamos con moi pouquiño peixe e o pouco que hubo, a verdade, foi caro. De momento, moi lentito, el tiempo tampouco non acompaña. A variación non é moi grande con respecto a outros anos. Aínda así, algúns mariscos nótanse máis. A centoliña máis ou menos está como o ano pasado tamén, entre 35 euros a femia, o machiño a 28, os bruños a 22, máis ou menos como os outros anos, Sempre anda. O que está un pouquiño máis a mellor é a cigala, que subiu 4 ou 5 briños respecto ao ano pasado, e a meixa este ano tamén está babosa moi cara. O camarón está desorbitado, o percebe está desorbitado, a cigala estáse desorbitando tamén, pero bueno, o tempo tampouco non axuda, O marisco subeuche todo do sábado a hoxe, por exemplo, porque a centola, sin ir mal hecho, xa se estaba vendendo sobre 30 e agora xa está en 33, 35 en algún lados. O bogavante téndelo a 60 e a 70, a cigala non che baixa de 70 tamén. O sea, precios disparáronse. Cada vez son máis as persoas que realizan as súas compras por adiantado e conxelan o marisco. Os que non o fan, segundo indican as praceiras, soen agardar a última hora. Ahora el que non compra para congelar ya non compra, ya espera a última hora. Eu creo que a xente vai a esperar hasta o último día xa agora, As vísporas, jueves, viernes e sábado. A xente xa vai esperar, non vai a vir antes, porque a que non congelou xa non vai a congelar. Empeza a congelar moita xente que ten que comprar moito. Hai xente que ten que comprar pouca cantidade, porque agora desde a pandemia non se xuntan, e cambiaron. En vez de congelar, pois xa non congelar. Va para unha centola, pois xa compra o precio que este. Entre os mariscos máis vendidos non falta a reiña, a centola. O que máis se demanda é cigala, centola e nécora. E a xente non está tirando da cigala, está tirando moito de, como se chaman, das vieiras e da centola. Para as praceiras, a campaña de Nadal é clave para axustar as contas de todo o ano. É como que en di parte mitad do ano, casi. Non é en margen de ganancia, pero sí en volumen de venta. Entonces é onde tes máis beneficio. Hombre, es la campaña más fuerte, pero claro, el tiempo no nos acompaña tampoco. Pois é parte do noso ano. No caso das carnicerías tamén se nota o aumento dos prezos nalgúns produtos. No, a carne está ao mesmo precio que estaba, o único que se note no cordeiro. O cordeiro, pois sí. Non hai moito cordeiro, o precio subeu bastante. As prazas de abastos continuarán abertas ata o día 24 de decembro. As vendedoras destacan a calidade dos seus produtos e a súa frescura.